Pontevedra baterá esta fin de semana todos os récords de participación nun campeonato de España de ciclocross. Con case un milleiro de corredores inscritos, esta competición situará a cidade do Lérez nun referente internacional deste deporte. El ciclocross ha sido una especialidad que ha crecido mucho en los últimos años, tuvo un apogeo en los años 70, etcétera, luego decayó bastante, pero ahora está volviendo a tener un gran apogeo y de hecho lo confirma ese récord que hay de participación que va a haber el domingo, ¿no? Con más de 800 participantes que hasta ahora nunca se había tenido en un campeonato de España de ciclocross. Vamos a tener aquí a los hermanos Izaguirre corriendo, que han sido campeones de Euskadi y la semana pasada también ganador en este caso Gorka en el ciclocross que hubo en el País Vasco, y por lo tanto yo creo que bueno, pues vamos a ver una bonita lucha entre la gente de ciclocross auténtica y gente que ya os digo, como estos corredores que no son ciclocrossman, que se dedican más a la carretera, porque están dando un gran espectáculo y están ganando además y haciendo buenos puestos en las carreras. A principal novidade deste evento con respecto ao campeonato de ciclocross de 2019 celebrado en Pontevedra é o circuito. En total 3100 metros onde se aumentará o nivel técnico. Relativamente máis ou menos é similar, simplemente cambia un pouco que é máis curveado, técnicamente un pouquiño máis curveado, e a gran novedad con respecto ás outras edicións, bueno, son dúas novedades, é que dispútase o sentido contrario, pa darlle un toque diferente, non? Pa non ser tan repetitivo, cambiamos a dirección do circuito e facémolo ao revés, á esquerda. E hai unha ponte elevada, alí na zona da Xunqueira, hai un andamio, o típico andamio este que miramos en Copas do Mundo, donde suben os corredores, pasan por arriba, e despois fai un cruce de circuito pola parte baixa. Con este campeonato Pontevedra volve a demostrar a súa aposta polo ciclocross e o fai soñando xa coa Copa do Mundo de 2024. Por esa ambición que temos, non, de ir paso a paso, como ben antes decía o alcalde, é de conseguir pois ser sede dunha Copa de Galicia, ser sede dun campeonato de Galicia, ser sede dun campeonato de España, dunha Copa de España C2 internacional. En outubro vamos a ter esa C1 a nivel internacional, seguindo os pasos para esa Copa do Mundo, ese ansiado tamén, porque temos unha liña marcada e segura gracias a ese apoio das institucións e sobre todo do Concello, Diputación e Xunta, de facer esa Copa do Mundo, ese campeonato do Mundo 2024-25, non? Vamos a seguir nesa liña de traballo. Pero para presentar a candidatura á Copa do Mundo fai falla superar a cita desta fin de semana. O Campeonato de España de Ciclocross arrancará o sábado ás 9 da mañá. Durante estas xornadas, que se acheguen á talla das esculturas poderán desfrutar dos máster masculino e feminino, así como das categorías cadete e júnior masculino. O domingo será o día grande. As probas comezarán ás 10 da mañá co sub-23 masculino e continuarán ás 11:30 coa élite, a sub-23 e a categoría júnior feminina. En canto á élite masculina, esta arrancará á 1:30. Unha fin de semana onde o espectáculo e a diversión están garantidos.